Se podía ver un pouquiño, non de todo, moito, que eso había que verlo, vamos. Non nos importa, ao fin e ao cabo, O mellor é que recuperar un pouquiño a vista, claro, eso sí. Vamos alá. Decía que era Ourense. Stevie, para ver se recupera un pouquiño a vista. Para que solo quere estar con xente, solo. Pois chegamos ali, nos recibiron ali moi ben, fixeron unhas pruebas, máis que nada para ver si tiña secreción lagrimal. Pasou as proviñas, fixeronlle tamén unha ecografía de ollo, miraronlle o corazón para ver que tal estaba para colocar anestesia, e en un principio, pois pasou todas, en un principio pasou todas as probas. A primeira proba superada, un encanto, desde logo, cheo de positivismo, con un corazón, aínda que non se lle vira, se notaba que rebosaba por fora. Ben, pois este era Stevie. Stevie está agardando para que este xoves pois lle operen as súas cataratas e ver se por fin conseguimos que o noso can vexa. Con vista ou sin vista, recordemos que aquí conseguimos adoptalo a Stevie. E iso para nós é moi importante. Moi importante. E además fíxenos moito... Eu que sei, todos lle queremos, a todos nos encanta. Pero cando ven con unha cara con defecto, neste caso con unha... A proba da generosidade da xente é moito maior. É moito maior. Bueno, pois, hoxe temos aquí a Lapa. E quen é Lapa? Quen é Lapa?